A plataforma en defensa da sanidade do Barbanza estará os xoves en Santiago coa veciñanza. Solicitarase á Consellería a cobertura de todas as prazas e a activación do PAC da Pobra de Rianxo polas tardes. Este xoves as movilizacións en defensa dunha sanidade de calidade trasladanse a Santiago. A plataforma en defensa da sanidade pública da Barbanza promove esta concentración na que participarán decenas de veciños e veciñas para demandar ante a sede da Consellería e do Servizo Galego de Saúde varias cuestións, a cobertura ao 100% das prazas vacantes e que haxa servizo de PAC polas tardes na Pobra e en Rianxo. Van a sair 3 buses e a outra xente irá en coches particulares. A concentración será ás 12 da mañán. Temos solicitado unha reunión co conselleiro pedindo se podía facer coincidir con esta concentración, pero non nos contestou nin que nos recibía nin o día de concentración nin outro día. Non será a única movilización que se desenvolverá en Santiago. A 1 de febreiro hai unha manifestación en Santiago convocada por Súa Sanidade Pública, onde acudiremos todas as plataformas de toda Galicia. Tamén faremos, a plataforma poñerá buses para esa manifestación a partir do 1 de febreiro. Como sempre, a xente se pode anotar enviando correos ao noso correo plataformabarbanza@gmail.com. Siguen as concentracións os xoves ás 12 diante do Centro de Saúde de Ribeira, o venres ás 11:30 diante do Centro de Saúde de Aguiño e ás 12 diante do Centro de Saúde de Pobra. A plataforma comezou hai 2 anos unha campaña para incentivar as segundas citas, xa que consideran que as consultas de revisión son tamén listas de espera, pero quedanse fora do baremo da Consellería, que só ten en conta as primeiras consultas. Non vale de nada que nos vexa un traumatólogo en mes e medio, se despois nos pide unha proba, nos pon un tratamento e quere vernos en 3 meses e tarda 1 ano e medio. Hasta fai pouco tardaban 2 anos, fixeron aí, parece que traballaron para mellorar esa situación, pero é triste que teñamos de decir que mellorar a situación significa que en estes momentos unha revisión de traumatoloxía tarda 18 meses. Vale. Siga habendo, cada vez é un grupo menor, pero siga habendo aí un grupo de pacientes de medicina interna que levan en torno a 3 anos para revisións, porque quedaron no momento do COVID aí esquecidos e se empezou agora a velos, pero é un grupo que non acaba de finalizar. Mentres que en saúde mental apuntou que as revisións en psiquiatría están en 11 meses, de psicoloxía en 10 e de psicoloxía infantil en 4. Insistimos na situación da saúde mental porque nos parece que son consultas donde as revisións son especialmente importantes e son parte do tratamento e ese retraso fai que moitas veces teñamos asumido como sociedade que o psicólogo se vai á privada, pero iso o que fai é que acaba coa equidade, porque vai a estar ben atendido quen pode pagar ir á privada e quen non, pois vai ter que asumir estas listas de espera. Temos tamén atrasos maiores de 6 meses en consultas de endocrinoloxía e ginecoloxía. Por todo eso, insistimos, a nosa frase, as revisións tamén son listas de espera e hai que xestionar pensando non só nas primeiras. Sobre a atención primaria, recordou que en Ribeira faltan médicos de forma crónica. En estes momentos non se cubriron 2 prazas das 14 que hai, nin a de matrona de tarde, nin unha de pediatría das 4 disponibles. No Centro de Saúde de Aguiño estuvemos durante meses sin ninguna médico de familia, en estes momentos hai unha, e algún día vai alguén a apoiala 4 ou 5 horas, non todos os días. En Aguiño, pois, no seu momento se protestou, se conseguiron as 2, volvimos a estar, o sea, temos que estar aí vixiantes. E como unha mostra de que hai que estar vixiantes é a situación de Boiro. En Boiro, tradicionalmente había 12 médicos de familia, unha desas prazas se repartiu o cupo, como sabedes que é bastante habitual, como se fixo un Pobra no seu momento en Rianxo, ou non son, e agora hai 11 cupos de médico de familia. Desde setembro hai unha persoa que se foi a un cargo de xestión e esa praza está sen cubrir. Hai unha baixa de longa duración, empezou outra baixa esta semana, entón de repente faltan 3 de 11 e se hai algún permiso ou algo. Onte, no Centro de Saúde de Boiro, estaban traballando 5 médicos e médicas de familia. Na Pobra demándase a apertura do PAC de tarde, mesma situación na que se atopa Rianxo. Son os 2 únicos PACs que
Nos días laborables abren ás 10 da noite, o sea que de 3 a 10 non hai PAC. No caso de Rianxo, despois das movilizacións que hubo, se conseguiu que haxa un PAC encuberto. Eu lle chamo así porque non o PAC oficialmente abre ás 10, pero sí que é verdad que hai un médico ou unha médico de familia, cada día unha persona diferente, que está cubrindo as urxencias de 3 a 10, pero non é un equipo completo, quero decir, si a enfermería é a enfermería, unha das dúas enfermeiras que está traballando de tarde. Pensade que o PAC non é só a atención no centro de saúde, entonces non é que o médico que está atendendo as urxencias, si é preciso unha atención de enfermería, a enfermeira que está atendendo os seus pacientes citados teña que atendelos. E que, ademais, o PAC sae a domicilios e sae a autovía. Mentres que os pacientes da Pobra teñen que ir a Ribeira de 3 a 10 da noite, o que implica unha saturación do servizo do Centro de Saúde ribeirense. Rodríguez afirmou que lle sobran razóns á veciñanza do Barbanza para estar mañá protestando ás portas do Sergas e para ser recibidos polo conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño.